Neste colexio rianxeiro a imaxinación non só a teñen os máis cativos. Trátase do Centro Rural Agrupado Rianxo, que para promover as inscricións fixo un vídeo promocional do seu centro no que participaron alumnos e profesorado. De feito, a matrícula está se incrementando e o vídeo foi un elemento, pero ademais do vídeo temos reunións cas familias e intentamos que sexa un colexio acolledor, non aberto e acolledor. E estamos contentos de que o ano pasado tiñamos 106, 107 e este ano temos 127. Con este vídeo non só incrementaron o número de alumnos, tamén recuperaron unha das aulas que perderan fai 2 anos pola falta de nenos. Adaptándose aos novos tempos, a volta ao cole faise máis fácil. E imos seguir con estas campañas de abrir o colexio ás familias e que as familias sintan que este é un colexio que os acolle, que os escoita e que coida dos seus nenos e nenas. Desprazámonos ata a Escola de Pazo, un dos 8 colexios que conforman o CRA Rianxo, o que esta mañá volveron case 130 cativos. Sen dúbida, hoxe foi un día de acollida. Pois moi contentos, porque, bueno, para ser o primeiro día, os maiores de 5, primeiro, segundo, totalmente adaptados, e os pequerrechos, falei ora coa profe, e genial, están coas familias na aula, facendo xogos, unha actividade plástica, e moi ben, moi contentas e, bueno, con ganas de empezar. Son escolas pequenas, pero os máis cativos reciben unha formación de primeira. Teñen club de ciencia, sesións de contacontos e mesmo aprenden artes plásticas e educación física en inglés. O CRA Rianxo ten todo o que lle fai falla a un cativo.